Saudos, acabamos de saber que a querela do exconcelleiro Telmo Ucha contra o alcalde de Ourense por un presunto delito de malversación foi admitida a trámite. O alcalde de Ourense foi convocado a declarar en calidade de investigado en febreiro de 2026. O auto do xulgado de instrucción número 1 de Ourense asegura que os feitos denunciados presentan características que fan presumir a posible existencia de un ou varios delitos de apropiación indebida. Algo raro pasa. A demanda presentada por Telmo Ucha sinalaba que o alcalde, malia cobrar unha dedicación exclusiva polo exercicio das súas funcións, realiza actividades mercantís e privadas con grandes ingresos. Uns ingresos que a querela cualifica como manifestamente ilegais. Nestas diligencias previas, o xuiz solicita ao Concello de Ourense a declaración sobre causa de incompatibilidade e de actividades que poidan xerar ingresos económicos que formulou o alcalde ao inicio de cada mandato, desde o ano 2019, así como a certificación sobre os salarios recibidos polo mesmo durante os mandatos 2019-2023 e de 2023 ata a actualidade. O magistrado tamén solicita a Administración Tributaria que aporte as declaracións de IRPF, así como as trimestrais de IBE e renda e a declaración sobre o imposto de patrimonio desde 2019. O xuiz que instrúe este caso, Leonardo Álvarez, é o mesmo que investiga outra denuncia por malversación e prevaricación presentada por un exasesor de Democracia Ourensana por desviar recursos do Concello á súa televisión privada, mercando material audiovisual para esta televisión con cargo ao Concello e contratando como asesor a unha persoa que sigue prestando servizos a esa mesma televisión. En maio de 2024, a Fiscalía de Ourense arquivou outra denuncia do outro exconcelleiro na que se pedía que se investigase a aquel que non debe ser nomeado por presunta prevaricación e malversación. Malia o arquivo desta causa, a Fiscalía considerou irregular que o alcalde compaxinase os seus ingresos como alcalde con outros ingresos como empresario, por vulnerar o réxime de incompatibilidades. Esta situación irregular debía ser depurada e foi notificada á Fiscalía do Tribunal de Cuentas, pero sobre este asunto nada se sabe aínda. Que cousas, verdade? Es algo curioso porque es algo que no lo entiendo, ¿no? Segundo fontes consultadas por Noticias Dispersas, isto pode ser o impulso definitivo para que o partido do alcalde de Ourense consiga a súa arelada maioría absoluta. Porque se despois de escoitalo falar entre risas de conductas delictuosas nuns audios que non se poden utilizar como proba de nada por ser conseguidos irregularmente, subiu 3 concelleiros, imaginen a onde o poden levar estas acusacións. Creo que deberíamos ir a lo grande y no atropalladas estas. Es mejor pillar 800.000 de una vez que andar con... Y de momento son todo limosnas. Entonces no me gusta andar con limosnas y me van a pillar con limosnas. Si metes el palo, meto el grande. Foi todo. Seguiremos informando.